Boas, son Edi, o teu adestrador, e xa sabes o que toca, poñer o corpo en marcha en pulso activo. Só necesitas uns minutiños e ter un pouquiño de ganas para sentirte mellor. Comezamos! Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo, como sempre eu moi ben acompañado. Que tal estamos? Moi ben. Todo ben? Sí. Moi ben. A hipertensión, coñecido como asesino silencioso. Por que se chama así? Porque cando nos damos de conta xa fixo bastante estrago no cerebro, no corazón, nas arterias. Penso que adestrar é superimportante a todos os niveis, tamén a nivel cardiovascular. No hospital vémolo moito, moita xente que chega con ictus, levan unha vida sedentaria, que iso se mestura ca hipertensión, que se mestura con hábitos non de todo saudables. Está demostrado que facer deporte, entrenar, mellora case calquera condición. E tamén é bo, ao mellor, ter un tensiómetro na casa para así de cando en vez tomala. Eu coido que é moi importante non disgustarse e levar unha vida tranquila. O exercicio físico o que nos vai a proporcionar é fortalecer o corazón, reducir a presión arterial, mellorar a circulación. Por lo tanto, podemos dicir que ante o asesino silencioso o mellor que podemos facer é exercicio. Imos alá, imos a empezar con mobilidade articular como a sempre. Imos aí dibuixando círculos suaves co pescozo. Eso é a nosa rutina diaria. Imos pouquiño a pouco aí, movendo cada parte do corpo, cambiamos o sentido. Eso é suave. Imos ahora dibuixando círculos cos ombreiros. E bueno, na clase anterior habíamos quedado, non, na pregunta esa de se erades máis de costa ou de interior. Eu son de Fisterra, obviamente son de costa, a min faime falta o mar para ser feliz, cambiamos ombreiros hacia atrás, e cando me toca ir por aí polo interior, pola capital, por Madrid e demais, ou mesmo Santiago, cóstame un pouquiño, vale? Eu sou máis, tiro máis, sempre que onde haxa mar, eu sou feliz. E vos que? A min gústame onde vivo e todo que teña montaña. Así que interior me vale. Interior, temos unha interior. Silvia? Eu amo Santiago porque parece unha cidade fermosísima, que lle digo sempre que si Santiago tivera mar sería a mellor cidade do mundo. Pero recoñezo que tamén teño a parella en Bayona, para min é ver o mar, calmar a alma, así que... Anxo? Pois a mí máis ou menos dácheme igual estar en Santiago que estar na Coruña. Hecho mismo. Xuntamos as perniñas e falta Estrella. Eu combinar que en Galiza temos de todo precioso. Eso tamén a min. Eso é verdad, aquí temos de todo, outra cousa non, pero temos de todo. Rías altas, rías baixas, eso con mar. E despois vaste interior, vaste ao Caurel, vaste aos Ancares, a Ribeira Sacra, a Chaira. Pero que máis queremos? Si, temos de todo aquí. Pois vemos, pouquiño opinión, cada un ten os seus gustos. E vos na casa que sodes máis, de interior ou de costa? Ben, pulsos en nocellos, movendo aí. Imos a pasar en breve xa o quecemento hacia adentro. Cambiamos de pé. Hacia adentro. Moi ben, e hoxe temos preparada unha clase con gomas elásticas, vale? Así que se tedes na casa unha gomiña, preparada e tamén unha colchoneta porque nos vai a facer falta. Así que xa vamos a facer o quecemento ca goma. Chicos, collemos goma e vamos ir pouquiño a pouco aumentando a temperatura, de acordo? Entón, o que imos a facer é levamos a goma diante, brazos estendidos e aí imos a xuntar escápulas atrás, vale? Estendo aí uns 30 segundiños, brazos á altura dos ombreiros e imos xuntando atrás as escápulas. Eso é, abrimos ben o peito, imos traballando esas zonas dos ombreiros, a zona da espalda alta. Moi ben, sacando ben o peito hacia fora, xuntando escápulas atrás. Imos ir últimos segundiños. 5, 4, 3, 2, 1, vale. Ahora, levamos a goma hacia o chan, pisamos no centro, aí estamos,
Estendemos ben, facemos aí que se haxa un poquinho de resistencia e imos a un lado e a outro. Aí, traballando zona dos oblicuos, zona lateral, flexión lateral, imos a un lado e a outro, sin que haxa encollemento do ombreiro, vale? Non facemos isto, nin isto, simplemente imos a un lado e hacia outro. Eso é, relaxamos. Zona do trapecio, dos ombreiros, e que traballen sobre todo a zona dos oblicuos. Zona dorsal, imos alá. Imos todos, intentamos ir todos para o mesmo lado, que este é un pouco caótico, Detalles sin importancia. Últimos segundos. Veña que temos que dar exemplo na casa, Polo visto, a descoordinación non é unha virtude que me ataque solo a min. Porque din por aí que todo o malo se pega. Entonces, ao final, tamén, pois, un anda un pouco despistado, e un iba para un lado, e outro para outro, ao final, un Cristo eso. E agora, imos a seguir estirando a goma, apuntamos hacia arriba, e agora seguimos hacia atrás. Levamos un pouquiño aí, hacia a zona do peito, da parte superior do peito, a zona do pescozo, un pouquiño, e xunto os cápulas atrás. Antes facíamoslo frente, agora un pouquiño máis elevado, vale? Levo os brazos hacia arriba e xuntamos atrás as escápulas. Seguimos quentando esa zona, eso é. Hoxe a clase vai de gomas elásticas, traballos de forza. Últimos segundos, imos notando como vai ese trapecio xa entrando en calor. Esa zona de ombreiros, esa espalda. 3, 2, 1, vale. Relaxamos, aí. E agora imos ir ca parte principal, así que preparade a goma e unha colchoneta. Comezamos. Aquí a fama cuesta, aquí vais a empezar a pagar. Moi ben, pois unha vez que rematamos o quecemento, collemos a banda elástica, acollemos a goma e o que imos a facer é o exercicio de remo, de acordo? Entón, levo o cuño un poquinho hacia atrás, a espalda reta, sacando o peito, inclinación duns 45 grados, pernas semiflexionadas, collemos ben aí que este a goma tensa, brazos extendidos, collo aire e solto, elevo os cóbados pegados ás costelas. Inhalo, exhalo e xunto escápulas atrás. Activamos eses glúteos, a mirada ao frente, peito hacia fora e cando subo, xunto escápulas. Eso é, cóbados cerca das costelas. Imos facer 10, quedanos 2. E última. Moi ben. Relaxamos e imos a facer 2 series, vale? De repeticións na casa. Relaxo ombros. E imos a colocarnos de novo, mesma posición, cu hacia atrás, pernas semiflexionadas, brazos extendidos, collemos aire, soltamos. Eso é. 2. 3. 4. 5. Eso é. Mantemos aí e conectamos aquí. Contade en alto. 8. 8. 9. E conectamos. 10. Moi ben. Relaxamos. Estaba aí corrixindo a estrella que non estaba facendo esa retracción escapular. Un bon mestre é o que ten que facer, porque se te faz algo mal, cronificase esa cousa que estás facendo mal. Hai que enseñar. E agora o que imos a facer, imos a pasar a traballar a zona dos bíceps, vale? Xa fixemos noutras ocasións 3 exercicios con halteres de mans e creo que tamén, se non me equivoco, algunha vez xa o fixemos ca banda elástica, vale? Ca goma elástica. Entón, xuntamos os antebrazos, os cóbados aos costados, antebrazos miran ao frente, preparados, e imos alá. Subimos. Eso é, cos 2 braciños. Se nos costa moito así na casa, tamén podemos facer con un e intercambiando, vale? Con outro. Cos 2. Anxo, que estás encantado, non? Home, estou a tope. Mañá, camiseta de sisas traigo. Xa. Deixe unha. Xa anda Quedanos a última. Última, facemos última. Moi ben, e relaxamos. Eu quero camiseta de sisas tamén, non só pode ser Edi que vai aí enseñando o brazo. Eu tamén as quero. Ves? Non te estou dicindo que o que quere poñer tamén as camisetas de tirantes para presumir.
Bueno, si quere lucir, eu non podo deixar a camiseta sen problema, eso sí, que despois que me lave. Mentre relaxan eles, vou explicar o seguinte exercicio que é como os chamamos os thrusters, vale? É como un agachamento, pero cando subimos, xa que a inercia, imos a levantar os brazos, vale? Non teñades medo, as gomas non van a romper para nada. Entón, o que facemos é, vamos colocar de lado, pés separados a anchura das cadeiras, collemos aquí os extremos da goma, cóbados pegados, collo aire, baixando, levando o cu hacia atrás e subo, estendo. Volvemos. Eso é, e facemos 10 repeticións. Cu hacia atrás, xoños que non sobrepasen a punta dos pés, van 4, sin abrir os cóbados. Eso é, moi ben. Van 7. Manteño os puños arriba nos ombreiros, van 9. E van 10. Relaxo e imos a repetir o mesmo exercicio, de acordo? Collemos aire, uns segundiños. Metemos as mans aquí nos ombreiros. Aquí sempre nos ombreiros, non baixan daqui, de acordo? Entón, imos para atrás, collemos aire e subimos. Eso, estirando os braços. Moi ben, Estrella. Mantengo os puños cerca dos ombreiros e subo, estendendo. Eso é, moi ben. Cu hacia atrás. Cu hacia atrás. Moi ben, eso é, os xoños non sobrepasan a punta dos pés, estendemos, moi ben, Silvia. Noemi tamén arriba, estiramos, a ver, Anxo. Perfecto, cantas quedan? Dúas, verdad? Sube, e última. 10. Vale, moi ben, relaxamos. Hoxe fixemos moito remo, cousa que está bastante ben porque chega un momento, eu non sei se lle pasa a todo o mundo, eu imagino que sí, que estas cousiñas como que empezan a ter vida propia e o remo valle estupendísimo. E ora imos a facer un exercicio que chamamos os bons días, vale? É como un peso morto, pero con banda elástica. Entón, o que facemos é, agora, aquí pasamos por detrás da espalda, vale? E aguantamos aquí sempre os extremos da goma. E o que vou a facer é un traballo de glúteo, isquio e abdomen, sobre todo. O que fago é, levo o cu hacia atrás e aquí apreto ben as cachiñas e arriba, vale? Inclino o tronco hacia diante e subimos. Inclino o tronco hacia diante, cu hacia atrás e subo. 4, 5, 6. Notades o traballo nos glúteos? Sí, todos os lados. 7, 8, 9 e 10. Moi ben, soltamos. Epa! E agora imos a traballar na colchoneta, imos abaixo. Eu cando levo un rato facendo algo, xa me parece que o estou facendo mal, xa non sei se estou pegando, se non, se vai ben, se... Moi ben, e unha vez que estamos aquí xa sentados na colchoneta, imos a facer o exercicio de remo, vale? Imos a colocar a banda detrás na planta dos pés, as pernas semiflexionadas, estendemos os brazos ao frente, sacamos peito hacia fora, espalda reta, collemos aire e levamos cóbados preto das costelas e xuntamos escápulas atrás. Inhalo, exhalo. Cada vez que levo os cóbados hacia atrás, levo o ombligo comigo hacia dentro. 4, 5, eso é, 6, 7, peito hacia fora, 8, 9, e unha última, e 10. Moi ben, imos a repetir este exercicio de novo, vou a mirar, a vixiarse as espaldas, volvemos a colocarnos. Sacamos peito hacia fora, estiramos brazos, collemos aire e xuntamos escápulas atrás, cóbados, eso é, xuntamos os codos pegados, vale? Eso é. Imos alá, collo aire, estendo e solto. Moi ben. Mira, a espalda, aí, sacando peito hacia fora. Toma ya. Como se foras aí unha pomba aí.
Eso é, xuntamos aquí as escápulas. Eso é, os cóbados que non se abran. Eso é, moi ben. Sí. Últimas 3. Eso é, 2. 3. Moi ben, relaxamos. Levamos a espalda hacia atrás, levamos as pernas hacia nós e dibuixamos círculos. E imos a cambiar a hora de posición. Hoxe tocou remar bastante. Eu teño que recoñecer que, xa dixen sempre, estou traballando a musculatura e poñendo os brazos en forma, pero non é o meu forte. Bueno, é que para Xogos Olímpicos disparados. Sin auga ni nada. Empezamos polo Miño, chegamos ao Atlántico e despois a Dios a donde. E o que imos a facer xa é o último exercicio, que é o que coñecemos como Superman, en estático, vale? O que imos a facer, e xa vou adiantando o exercicio, é, nesta posición en cuadrupedia, vou a levar a perna esquerda, o brazo dereito, e vou a manter aquí uns 15 segundos, e despois cambio outros 15 segundos, e manteño outro lado, vale? E con eso finalizamos a clase de hoxe. Así que, collemos, colocámonos nesta posición, colocamos así a goma elástica, e xa en posición de cuadrupedia imos a facer o Superman, que é manter o brazo dereito e perna esquerda arriba, aguantamos aquí uns 15 segundiños, subimos todos, facendo respiración, mirada ao frente, e imos despois de 15 segundos imos a cambiar, manteño esa tensión da goma, a perna arriba, dibuixo unha liña recta, aguanto, últimos segundos, 3, 2, 1, moi ben. E agora, o que imos a facer xa para acabar é ca outro brazo, non? Co outro brazo, ca outra perna, collemos aire e soltamos arriba. Aí, xa para finalizar, vixiamos ben a nosa posición, que xa xa correcta, aguanto uns segundiños facendo respiración, fixámonos nun punto en concreto, mirada cerca da man, e aguantamos aí, 5, 4, 3, 2, moi ben, deixamos a goma e ahora sí, pasamos a relaxar atrás, relaxo, eso é, moi bo traballo. Eu estou encantada con Edi. Vou no examinar e vou lle dar matrícula de honor, doutor honoris causa, con laudo. Eso é, relaxo aí. Ahora imos ir cara adiante. Vamos a abrir aí o peito, separando a pelvis do chan. Abrimos peito aí, arqueamos un pouquiño a espalda, mirada ao frente. Eso é. Moi ben, aguanto uns segundiños aquí. Ahora imos a levar a perna flexionada hacia adiante. A outra deixámola atrás, seguimos abrindo o peito, seguimos a ir traballando a zona dos glúteos. Eso é, estades moi caladiños hoxe, chegouvos ben ou que? Estamos respirando. Están concentrados. Hoxe estivo ben a clase. Moi ben. Imos a cambiar a hora de perna. Como sempre, repito, vale? Na casa estiramos o tempo que faga falta. Eso, mantemos aí uns segundiños, aguantamos. Perfectamente. Últimos segundos. Despaciño. Ahora ímonos a colocar de pé. Imos a acabar de estirar de arriba. Moi ben. Subimos. Ahora, levamos os brazos arriba, collemos aire e imos cara a un lado. Manteño aí uns segundos. Vamos a ir cara ao outro. Eso é. Volvemos cara ao centro, acabamos cos tríceps, tirando aí hacia atrás, que traballamos bastante en posición de remo, cambiamos de brazo, eso, aguantamos aí uns segundiños,
Vale, moi ben, e damos por finalizada a clase. Moitísimas gracias por estar un día máis con nos aquí en Pulso Activo. Lembra manter o corpo en movimento todos os días, sen presa pero sen pausa. Eu son Edio, teu adestrador, gracias por acompañarnos e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, sí señor.